Entre hoxe este sábado, o centro do debate na cidade de Pontevedra sitúase arredor do xornalismo, o xénero de opinión e as súas profesionais. O teatro principal acolle a 8ª edición do foro As mulleres que opinan son perigosas, un encontro que, logo de explorar distintos eidos nos últimos anos, volve ás súas orixes. Este é un foro de mulleres xornalistas, aínda que é verdade que tamén, pois nos últimos anos temos incluído mulleres que se dedican máis pois á comunicación, ás redes sociais, que teñen un perfil un pouco máis diverso. Sen embargo, este ano quixemos volver a apostar polo xornalismo, pola información de calidade. Nos parece fundamental, además, nestes tempos tan convulsos. Nas dúas xornadas do foro por aquí van pasar 15 profesionais do xornalismo dende o local ou internacional, sempre tendo como base a perspectiva feminista. Da igual do que falemos ou do que escribamos e opinemos as xornalistas, que xa sabedes, e o levamos contando moitos anos, que as mulleres xornalistas escribimos e opinamos de todo, pero sin esquecernos da perspectiva de xénero, non? Porque o xornalismo sin perspectiva feminista está coxo tamén, non? Está que lle falta algo. Coa edición deste ano serán xa 100 as mulleres que opinan que se achegaron a Pontevedra para participar neste foro. As súas impulsoras reflexionaban hoxe na inauguración do camiño percorrido ata aquí, no que o apoio do público é fundamental. Non o decimos somente nós, que somos as organizadoras, senón que cada unha das mulleres que pasa por este escenario marcha abraiada co ambiente de confianza, de autenticidade, de respeto, de silencio cando toca escoitar e de preguntar cando toca tomar a palabra que hai neste ambiente e neste foro e neste teatro. Así que moitas grazas por iso, porque sen dúbida marca a diferencia. Un foro que conta tamén con apoio institucional da man da Deputación e o Concello de Pontevedra. Creo que Pontevedra non tería sido o referente que hoxe en día, non só por este congreso, sino no mundo por outras cuestións, se non tivera incluído o feminismo no seu paradigma, no seu modelo e no proceso de cambio da cidade. Así que orgullo de estar sentadas con todas vos e con todas as persoas que nos seguen. É un orgullo inmenso. Que haxa mulleres que teñan moito que decir, que exista un foro que as represente, que as poñamos en valor, por suposto, é moi importante para nós. Ao longo desta primeira xornada pasaron polo principal a xornalista Saida Bao da SER, Inés Martín Rodrigo do Grupo Prensa Ibérica e Radio Nacional ou a correspondente de Televisión Española en distintas partes do mundo, Ana Bosch. Mañá o foro vai no abrir en clave local a xornalista da Voz, María Hermida. Vai no pechar a xornalista de TVE, xubilada, María Escario, para falar de toda unha vida dedicada á información.